aplauso para os nenos e nenas de infantil. Qué guapas estas damas. Señoras e señores, nenas e nenos, acérquense a escoitar as hazañas dun gran cabaleiro castelán. El foi un gran loitador, valente, honrado e xeneroso. Por iso era coñecido co nome de Mío Cid ou Cid Campeador. O campeador sale das terras cristiás a conquistar terras gobernadas polos reis musulmanes. Ese aplauso máis grande para este heroico cabaleiro, esa tarima, todos a bailar.
It's been the longest winter without you.